último libro de poemas editado por Medulia Editorial, Amor de Náufrago, fala como case toda a miña obra literaria do mundo do mar, pero neste caso dun aspecto moi concreto que eu considero que é un dos aspectos máis enigmáticos do mundo do mar, o naufraxio. Porque no naufraxio xurden moitos sentimentos que son moi difíciles de transmitir e moi difíciles de comprender. Cando alguén sofre un naufraxio e sobrevive, nacen nel uns sentimentos que trata de transmitir, pero que é moi difícil de facelos, igual que unha persoa a quen lle morre un ser querido no mar. E os que nunca vivimos a realidade do naufraxio temos dificultades para entender eses sentimentos que nos queren transmitir. E disto fala, sobre isto indaga o meu libro Amor de Náufrago. E aquí o temos cunha fermosa ilustración, un cadro do amigo o pintor Correa Corredoira. E imos ler o texto que está na contracapa do libro. A palabra poética, tratando de comprender os sentimentos que se axitan en convulsión cando sucede a traxedia máis dura do mar, a realidade máis adversa posible, o naufraxio, tratando de comprender os sentimentos máis despiadados que experimenta quen perde nun naufraxio a quen máis ama, tratando de intuir o canto desesperado de quen morre nun naufraxio e o seu pensamento último é na amada. O amor como sentimento máis humano, o único que pode aguantar da vida despois da morte no mar. O poeta, preguntándose como se pode dar voz a traxedia tan cruel, ser a voz do que morre baixo mar e de quen intenta sobrevivir para nunca perder a memoria do náufrago amado. Amor, morte e canto poético. Aquí trátase de indagar sobre os sentimentos do naufraxio con tres perspectivas distintas. Os sentimentos posibles de quen morre nun naufraxio, os sentimentos de quen perde o ser amado e os sentimentos moi importantes do poeta que intenta dar voz ao náufrago e a quen perdeu ao náufrago, ao seu ser amado. Pero, sobre todo, o libro trata de ser unha homenaxe a xentes do mar, a xentes que traballan nun medio hostil sempre coa posibilidade do naufraxio e as persoas, as familias, as persoas que queren, aos mariñeiros que os ven partir cada día coa incerteza de se volverán. Amor de Náufrago, en Medulia Editorial.